Así celebraron os xogadores do Portonovo a vitoria que o sacou do último posto da táboa, abrazándose os seus rivais e a vez antigos compañeiros. Jacobo Molina sacoulle máis proveito ao coñecemento mutuo de ambos os conxuntos baseando o xogo do seu equipo en defender con intensidade e sair rápido a contra. O primeiro aviso deu no Javicho no minuto 17 estrelando o balón no poste e antes do descanso, como non, outro ex-granate, Fran Castaño, adiantaba o cadro de Sanxenxo. O Pontevedra B saiu dos vestiarios co obxectivo de empatar canto antes, pero o que chegou foi o segundo do Portonovo. Portela, tamén con pasado granate, aproveitou o centro do Óscar Blanco no minuto 58 para incrementar a vantaxe visitante. Son muchas ganas las que tenía de marcar aquí. Era mi equipo el año pasado, pero lo siento. Mi equipo este año lo necesitaba y tenía que ayudarlo y es lo que hay. Veloso tivo un par de oportunidades para recortar diferenzas, pero topouse co acerto de Javi Díaz na portería. Cometimos moitos erros, sobre todo moitas perdas de balón, zonas de perigo. E, bueno, a verdade é que foi un partido malo en líneas xerais, mal xogado por nós, e penso que o Portonovo fixo méritos para gañalo. O adestrador granate puxo de titular o xogador cuxa imposición provocara o cesamento do anterior técnico e fixo debutar o neto do presidente de Zambia, Anthony Banda, que ten moi claro a onde quere chegar. El objetivo es para jugar en Pasarón y está la mejor jugador de Pontevedra. Ese es mi objetivo.